Estos gatos por aquí, una colonia de gatos aquí e outra ali no concello, diante do concello na planificadora. Cando empezou o mundial había moita xente que tiraba os televisores estes para comprarlos. A vez que encontraba un televisor por aí, abríao, quitaba as tripas e veña, caseta de gato. Entón hai unha ali, outra ali arriba, entón é chulo a veces pasar e ver o gato, ver un gato dormindo aí dentro dun televisor. Ali arriba están tamén, a veces métense dentro, panchanse aí. Despois despertan, estarrícanse, ves aí, pues, ves as noticias un pouco, porque a veces ves pues, un gato aí dando intereconomía, unha cousa así de curas, non? Pues, a veces un gato negro, pues, bueno, pues, un cura de intereconomía ou de Canal 3. Pues,